Moi boa xente, que tal? Como estamos? Benvidos unha vez máis aquí a YouTube, benvidos unha vez máis a un novo vídeo, benvidos a Rincón Daniel, a un novo O Radar especial Festivales, vídeo onde vamos a facer un repaso moi rápido e moi breve dun novo cartel. Nesta ocasión, tal e como estades vendo xa en pantalla, aquí, xustamente aquí arriba, vamos a falar do Atlantic Fest que ven de pechar o seu cartel e de anunciar a súa distribución por días. Festival que terá lugar os próximos 19, 20 e 21 de xullo na Praia da Concha en Vilagarcía de Arousa e que, como dicía, ven de incorporar a De Pedro, a Carlos Adnes, Carlos Ares, Florent Dilló, Alcalá Norte, Dani Di Costas, Las Dianas, Grande Oso e Rocío Saiz a un cartel que xa contaba con nomes tan brutales como Mika, Sidoní, Andrés Suárez, Los Planetas ou Crystal Fighters, entre moitos outros. Como dicía, a organización do Atlantic Fest ven de anunciar tamén a distribución por días que queda da seguinte maneira, para min, creo que prácticamente impoluta, cunha distribución de artistas que casa moi ben entre eles, que, como dicía, xa estás vendo aquí, pero vamos a ver a continuación. O venres 19 ábrese o festival con Carlos Ares, que estará presentando o seu disco Peregrina. The Parrots, Alcalá Norte, unha das sensacións do momento en Twitter, en todas as redes sociales, teñen un disco presentación que é unha auténtica pasada e que se non os coñecedes, ide a este concerto porque segurísimo que ides a salir alucinando. Tamén estará Rocío Saiz, Gazela e os meus queridísimos Grande Oso, que estarán aí dando todo, poñendo os mellores temazos. O sábado 20 estarán activos dous escenarios, no escenario Vibramau teremos as actuacións de Pedro, de Cariño, do magnífico Luis Fercam, de Florent Dilló e da grandísima Dani Di Costas. Sábado 20 será o turno para os planetas que están xirando cun concerto especial 30 aniversario do seu disco Super 8, a visita internacional de Crystal Fighters, Silvia Pérez Cruz, que a súa espectacular voz, Carlos Sadness e Dervis Motoretas Burrito Cachimba, nun día que é unha auténtica pasada. Remata o festival o domingo 20 cun cartel, xente, que como estades vendo é unha auténtica locura. Mika, que para quen o viu en directo, por exemplo, o ano pasado nas festas da Coruña, foi aquelo unha auténtica pasada que toda a xente quedamos alucinando con que este home siga dando concertos tan espectaculares. Sidoní, que sempre son un acerto cando un os pode ver en directo. Elefantes, Andrés Suárez, que xente, olvidadevos da etiqueta de cantautor, Andrés Suárez en directo con banda, ides alucinar, conmovido, co brutal, ca caña, ca auténtica maravilla que vai a pasar ali. Tamén estarán Las Dianas, repetirán Grande Oso, que volverán a enchernos de auténticos temazos, e Rocío Saiz, que o primeiro día estaba con banda e nesta ocasión estará presentando un DJ set que seguro que é moi, moi, pero que moi bo. Os abonos, xente, están dispoñibles ata o 26 de maio a un precio de 50 euros en www.atlanticfest.com e a partir do 26 de maio ás 9 da mañán cambian de precio. Ademais, ese mesmo día estarán á venta as entradas de día a un precio de 20 euros para o venres, 40 para o sábado e 40 tamén para o domingo. Os menores de 12 anos entrarán gratuitamente. Xente, o Atlantic Fest, calidad galega, calidad da península, calidad internacional, calidad de grupos que vos van a facer gozar e bailar. Vémonos no Atlantic Fest. Moitísimas gracias por ter visto este vídeo. Xente, se vos gustou, compartide para que todo o mundo se entere deste auténtico cartelazo, dadelle like e moitísimas gracias, de verdade, volvo a repetir, por ter visto este vídeo e por sempre o vos apoio. Vémonos no Atlantic Fest.